A pandemia non detén a actividade nos museos provinciais. Os 4 centros da rede museística reinvéntanse para adaptarse a esta nova realidade, ofrecendo visitas inmersivas en 360 graus a través das súas páxinas web. É pretensión tamén de poñer en valor a capacidade do personal do museo para traballar desde a situación sanitaria na que nos atopamos e seguir ofrecendo contidos interesantes. Estas visitas virtuais son guiadas por traballadores da rede e convidan o visitante a percorrer o detalle as diferentes salas expositivas. Tes unha visita inmersiva porque te metes dentro dos museos e o persoal do museo, previa concertación, che vai a facer visitas temáticas. É dicir, unha cantidade inmensa de oferta para poder a facer. E tamén pensando nos distintos tipos de públicos. Pero a iniciativa vai máis aló do mundo online. A rede ofrece audiovisitas por teléfono para os que non teñan acceso ás tecnoloxías. Se trata de abrir e que aquí estamos para prestar esos servicios a residencias de ancianos. Entón, son visitas audiodescriptivas. Entramos en contacto con elas e con eles e falamos da súa vida e do museo, porque os museos falamos da vida tamén. Con todo isto, a vicepresidenta provincial e xerente da rede vellen de anunciar a posta en marcha a partir do 16 de novembro dunha plataforma educativa con contido e actividades online para todos os públicos. Son propostas que se poñen en marcha a través de ferramentas en liña, utilizando a tecnoloxía para canalizar a labor expositiva e divulgativa dos museos. A importancia de servir desde o punto de vista de conservación, de difusión e de posta en valor. Todo para chegar ao cidadán estes centros con restriccións de mobilidade e de aforo. Dende a área de cultura seguimos a traballar para ofrecer actividades para divulgar a nosa cultura, porque, como a mí me gusta sempre dicir, a cultura é unha actividade segura. E que a cultura na nosa provincia non pare.